Cando comezas as prácticas non sabes moi ben que esperar, sobre todo no noso caso, xa que era a nosa primeira experiencia laboral no audiovisual. Todo comezou cunha primeira chamada Así que aseguradevos de estar atentos ao móvil. e activar as notificacións do Outlook. Sí? Sí, son eu. Tía, tes que estar atenta ao móvil. Acaba de chamar a TVG. Ai, e que tal? Falaches con Galloso? Non. Recursos humanos. Ai, e que dixeron? É que non sei. Que c***o web? Pois teremos que descubrilo. No noso primeiro día, as expectativas estaban moi altas. E así comezou a nosa aventura. Claro, vale. Rapazas, que non é aquí. Benvidas ao departamento dos novos formatos digitais, digo eu. Cando pensas na televisión de Galicia, seguramente o primeiro que se te ven á cabeza sexan programas como Luar, Bamboleo ou mesmo. Telexornal. Pero é moito máis que iso, No noso departamento desenvolvíanse novos formatos e contidos para redes sociais, para a web e incluso para a televisión, como digo eu. O digo chiño. Apaga o candil. E o díxome. Neste departamento tivemos a oportunidade de desenvolver a nosa creatividade en diferentes postos. Departamento digo eu. Sé o que ti queiras ser. Barbie editora. Barbie productora. Barbie reporteira. Barbie directora. Barbie community manager. Barbie operadora de cámara. Barbie directora de arte. Hola. Hola, son Candela. Barbie actriz. Non teñas medo a probar cousas distintas durante as prácticas. O mundo audiovisual é ben diverso. E sobre todo, non teñas medo nin a preguntar, nin a propor ideas novas. Nos, por exemplo, conseguimos colarnos no programa do ano. Participar na súa promoción en redes e incluso coñecer a súa gañadora. E tamén puidemos colarnos nos castings do noso programa favorito a nivel nacional e crear contido para as redes. Logo tamén vai a costar moitísimo falar castelán, pero bueno, hai que adaptarse. Ti por entrar dentro, Exacto. faste políglota. Sí. All along it was a fever, cold, sweet, hard-headed believer. Como vedes, temos talento de sobra aquí en Santiago de Compostela, ata o punto de que ata aquí se chegaron 656 personas, das cales 50 pasaron a segunda fase e delas 5 tiñan pase Prime. As prácticas tamén son unha gran oportunidade para facer contactos dentro do mundillo. Así que aproveita e coñece xente nova. Ainda que algúns poden chegar a ser un pouco maleantes. Diga, Aquí digo, Que di? digo, pero isto é unha broma. que son digo, Pero quen é? eu. Na universidade, ti podes escoller cando facer as prácticas, se no período de inverno ou de verán. As nosas foron de xuño a agosto. E ti pensarás, Que drama! É o voso verán, rapazas. Pois foi genial. O horario das prácticas adoita ser bastante flexible e a xornada laboral non é moi longa. Así que podes organizar ben o teu tempo e facer os teus plans de verán igualmente. ademais, realizar as prácticas no verán significa que todo o mundo marcha de vacacións. Incluído o teu xefe. Que non, que é broma. Que a xente estea de vacacións tamén pode ser unha oportunidade máis a aproveitar. Vamos presentar Vamos a ver. as nosas convidadas, que son as que saben no tema que ti e eu somos vellou. Sí que é verdad. Sois máis novas. Sí, Que saben máis destas cousas. Entón, Sí, imos sí, sí. darlle a bebida a Branca e a Candela. Hola, rapazas. Eu creo que como estudantes de comunicación audiovisual a dúbida ofende. Porque imos ver Barbie. Claramente, Clarísima. Pero ao día seguinte...
Barbie ou Barbarie. Barbie ou Barbarie, efectivamente. Vamos ahora con un tema bastante importante da cultura pop é a pila de rebots que teñen a estas series do 2000. Que non é isto? A ver, que está pasando? Mira, e para limpar as gafas hai que pillar o rollo este, botalo no cristal directamente, faderlle así e rascar o rollo. É lo que é? O de videoconsolas? Ou non me toca a mí? Que máis dá, muller? Isto é... Isto! A xente gustalle así, a xente gustalle así que somos espontáneos, que me dixeron outro día que éramos moi espontáneos. Estou me lembrando dunha cousa, é que antes dixen que a miña funda da flauta era de ser Non era. Non, era de ser nada, é que a miña funda da DS era de Hannah Montana. Como a candula se la sentí. A miña funda da DS era a rosa mítica da DS porque ni... É que eu era rato socia, Eu tamén era rato Sofía! O qué? Que é iso? Busca, no, busca en Google, aí, Paris Hilton Catoira, a ver que te sale. Que va, non creo que sea. Que te sale? Nada. Claro, porque é mentira, ai. Durante estos 3 meses aprendemos moitísimo, tanto do oficio como das nosas propias capacidades. Coñecemos a moita xente, vivimos novas experiencias. E axudounos a ter unha visión moito máis clara sobre o noso futuro laboral. A saber un pouco máis o que nos gusta e o que non. E grazas a aproveitar ao máximo esta experiencia. Así que se estás pensando en apuntarte ás prácticas, animámoste a que o fagas. Ademais, que harás genial no teu currículum. Dígocho eu!